damos por comenzo este fin de semana o Carnaval de Verán, que, como ben sabedes, pois está acudendo cada ano un pouquiño máis de auxe, esperemos que neste caso pois que tamén sea así. Decir que temos máis participación, temos a Asociación Cultural a Música Batucada, a Asociación Cultural Amigos de Partovia, a Asociación Cultural Os Nevadiños, os Parrandas do Irixo, a Asociación Cultural Os Rexubeiros, a Asociación de Mulleres Cultural de Ocio e Tempo Libre Lumareda, a Asociación Cultural Os Picapedras de Cea, a Asociación Cultural Os da Caña, Comparsa da Moeiro, Carrozas Portavións, Comparsa da Moeiro, Carrozas San Marcos, Asociación Cultural de Mandrás e Comparsa Os Carrilas. E, como ben sabedes, finalizaremos coa actuación da Orquesta A Noria, que hai unha implicación bastante importante do sector da hostelería e é moi importante porque beneficia ao pueblo e beneficia a todos. Despois, bueno, pois o seguinte acto que se fai a través da Concellería de Turismo con colaboración de Cultura, que sempre estamos da man, como ben sabedes, é a mostra de viños, que vai ser o 24, 25 e 26. Inaugurámoslo o 24 aquí na Plaza Maior, vai se poñer unha carpa con os stands, e temos como novedade unha adega de Portugal. Van a estar amenizadas por animación dos grupos Feitizo de Pau, grupo musical tradicional do Carballiño, Celtia Irevire, e banda de gaitas de danzas do Irixo. A Semana Grande para pequenos, a Semana Grande para nenos, que vai estar amenizada vai ser 27, 28, 29 e 30. O 27 vamos ter festa de agua con hinchables, festa da espuma con contacontos, gincana infantil, o 28 festa da espuma, contacontos, o 29 gincana infantil, Paco Pacola, que é un animador importante, e o día 30 a festa Holi. A Holi, como ben recordades, a Holi Pulpo, que estamos en ubicar aquí ben na Plaza Maior ou na entrada do Parque Municipal. Hai uns días comezamos o Festival Feito no Carballiño, un festival pensado para que os grupos da vila teñan a oportunidade no seu pobo de poder tocar. Vimos a Marta Bravo, vimos a Mino, e tamén vamos agora a falar tamén desa cita que se desenvolve. Tamén paralelamente tamén Poutiños ten exposicións fotográficas espalladas pola vila, pero agora a cita despois do entroido de verán, como decía Manolo, que vai ser este sábado, o domingo temos Cine na Rúa con Rondallas, unha das películas do ano de Galicia. Tamén a través do colectivo do Cine Clube temos outra vez a edición de Cine de Flores, que será o 14, 15 e 16 de xullo. Despois tamén hai un monólogo de Alberto Montes, galego pode ser o calquera, que dentro da rede de dinamización lingüística no propio auditorio. Tamén por parte da Fundación Iso dos Poetas temos a Festa da Palabra, neste caso temos festa dedicada á poesía medieval galega, co trovador Fernán Páez de Tamalancos. Temos un concerto de Feito no Carballiño o sábado 18 ás 8:30, que neste caso temos a Cervan e Sueños de Ítaca, que será na Praza Maior. Unha novidade é que incorporamos o mes de xullo tamén o Festival de Títeres, un festival que está funcionando moi ben nos últimos anos, unha forma de chegar aos máis cativos ao mundo do teatro, e que neste caso se desenvolverá na esplanada do parque, como ven sendo habitual, porque é un espazo que queremos potenciar, e será do día 20 ao día 23. O día 20 teremos historias viaxeiras do Camisei Vai, de Momoc, máis un obradoiro. Tamén o día 21 temos o Grúfalo, de Carmen Domecq. O día 22 temos Pipo, o páxaro que non sabía voar, de grupo Trémola. O 23 temos Latexos, as lendas do Castro, de Caparota. Estes, na súa maioría, van acompañados tamén de obradoiros infantís para que tamén potenciar un pouco a participación dos rapaces. Ademais, neste mes de xullo tamén vamos ter o sábado 25 o Festival de Habaneras. Tamén imos ter o mércores 29 o concerto de Tacrolimos. E tamén habrá actividades como de animación a lectura, que será o xoves 30 contra a Lará. E a maiores tamén queremos dicir que durante o verán se vai desenvolver música na feira. Os días de feira vai haber diferentes grupos pola vila espallados. Neste caso, o 31
temos a Polocán, pola Vica Bailocán, e despois tamén o mes o pecha nese día de feira a noite pois, o grupo Burning, que como sabedes está anunciado xa, un dos grandes referentes da historia do rock de España.